se consumou esa compraventa vergoñenta do goberno do Concello de Lugo, a verdade é que é vergonzoso todo elo, non? Todos os antecedentes, a consumación e o futuro que se nos anuncia, porque ao final o que demostrou onte é que non había motivación para unha moción de censura, que todo foi un amaño para intentar defender algo indefendible, non? Como é o acceder pola porta de atrás a un goberno. Non é, por certo, a primeira vez que o intenta o Partido Popular. Eu o que quero decirlle é que a cidadanía de Lugo é ben intelixente. O que quere, como población honesta que é, o que quere tamén un goberno honesto. E este goberno nace manchado pola compraventa política, polo engaño e, sobre todo, por unha opción política que demostrou que non ten límites para chegar ao poder. E como eu decía fai uns días, cando un non ten límites para chegar ao poder, que tipo de goberno esperamos? Pois un que non teña límites, non? En eso o Partido Popular creo que queda manchado pola inmoralidade e o ofrecemento que eu lle trasladaba a Alfonso Rueda de que tiña que pronunciarse sobre a inmoralidade de apoiar esta moción de censura ou a decencia de darlle para atrás, pois efectivamente o silencio e a calada de Rueda o sitúa no marco da inmoralidade e, por suposto, a toda a acción do goberno que, como digo, as xustificacións son absolutamente, inverosímiles. Vostedes están cansados de escoitar a Alfonso Rueda sobre o importante que é ter orzamentos na estabilidade. Este goberno tiña orzamentos de fai unhas semanas, non? Por tanto, a inestabilidade era inexistente, todo foi unha farsa, pero eu creo, e creo además que con convencemento, de que a cidadanía fará pagar estes comportamentos porque a xente non está co mal, está co ben. E eu defendía a posición de 27 anos de gobernos socialistas desde o goberno dos bons xestores, pero sobre todo das boas persoas.